Moi boas, María. Ola, Marina. Que nos vas presentar hoxe? Pois hoxe imos comezar con poesía. Unha das novas publicacións de Chanda Pólvora, que se titula A Desvértebra e é de Ana Romaní. Ana Romaní, eu creo que pouca presentación necesita. Si é certo que levaba casi unha década sin publicar nada, co cal, pois, máis interés, claro, máis interés todavía nel, non? Sí. Pero, bueno, eu creo que é unha figura sobradamente coñecida, tanto a súa obra escrita a nivel de poesía, como polo seu traballo, non? O seu traballo na Radio Galega. Sí, pero, bueno, foi Premio Nacional de Periodismo Cultural. Durante, pois, casi tres décadas dirixiu o Diario Cultural. La verdad que, non sei, para os amantes da poesía, eu penso que este libro era moi esperado, por eso, porque sí, é certo que sempre nos preguntan de cando en vez hai certos autores que din, non sacou nada novo, non sei que, e Ana, pois, levaba un tempo sin publicar nada, así que, a nova, para os amantes a Desvértebra. Para os amantes da poesía, pero tamén podemos decir que que sempre digo o mesmo, non? Que eu leo pouca poesía, creo que hai que animar a xente a que lea. E, ademais, creo que eso, pois vamos a recomendar a Ana Romaní para todos, os que leen e os que leen poesía e os que teñen que iniciarse na poesía. E despois, podíamos resaltar, María, se che parece, porque dístesme que é de Chanda Pólvora. Uh-huh. Que tamén é unha coidada edición, sí, das que fai esta... Chanda Pólvora publica sempre... Este grupo editorial ou grupo cultural, ou vamos ben. Tal, que ademais que se dedica exclusivamente a poesía en galego. Que xa é difícil, xa a poesía é difícil, en galego creo que moito máis, aínda que hai moitos lectores, eso tamén hai que decirlo. Pois, a Desvértebra, de Ana Romaní, editado por Chanda Pólvora. Unha boa proposta.